Eu son Tania dende aquí dende a Fonsagrada que, como vedes, fai vento e está chovendo, vouvos a dicir o importante que é para min a lingua galega. Para min, o galego non é só unha lingua, é un recordo, un lugar, un abrazo, é a lingua que escoitei e falei dende pequena, dende que nacín, e que me aporta fogar, calma, paz. Falar galego é manter viva a nosa cultura, a nosa historia, as nosas raíces. Cada palabra é unha ponte que nos une cos nosos antepasados, con quen fomos e con quen somos. Pero ademais o galego ten algo único. Hai palabras que expresan sentimentos tan profundos que non hai traducción posible que exprese ese significado. Como, por exemplo, colo. Non é regazo nen ter alguén en brazos. O colo é tenrura, protección, contacto, agarimo, nada o describe tan ben como a propia palabra. Ou morriña, que non é só nostalgia ou melancolía, é un sentimento que te achega ás túas raíces, ao teu lugar, e che lembra o grande e fermosa que é a nosa terra e o que significa botala de menos dende moi dentro. E tamén está xato, unha palabra que para min o é todo, o meu mundo, o meu lugar, a miña paixón. E, por suposto, tamén trato que os meus fillos sintan ese agarimo e orgullo pola nosa lingua, que medren sabendo que ter unha lingua propia nos identifica e que grazas ás variantes de cada zona podemos recoñecernos cun lugar concreto, co noso lugar. Porque o galego non nos limita, aínda que algunhas persoas podan pensalo, ao contrario, ábrenos portas. Amplía o mundo, axúdanos a aprender novos idiomas e a relacionar uns con outros atopando similitudes e conexións que nos axudan a enriquecer a nosa maneira de ver a linguaxe. Por todo isto, falar galego cada día é sentirme eu, é estar conectada coa miña historia, coa miña familia, coa miña terra. É vivir con calma, con amor e con orgullo. O galego é casa, é vida, é identidade.